Se algo caracteriza o inicio das festas patronais de Lugo é a apertura de Arte San Froilán, da man do Centro de Artesanía e Deseño. En Lugo, en Galicia, temos materia prima moi boa, recoñecida, e temos tamén maestros que saben como coas súas mans transformar esa materia prima para xerar toda a arte que hoxe temos aquí. Vimos casi todos os anos, este ano apostamos por unha técnica nova de cerámica, que é o raku, que son todas estas peciñas así negras, que son cocidas primeiro nun forno eléctrico e despois nun forno de gas, e sacanse a 900 grados. A mostra de artesanía reúne dende hai 2 décadas mestres de toda Galicia. Ver como cumple 20 anos é todo un luxo, unha satisfacción persoal. Por iso que o éxito está asegurado. Esta é unha feira totalmente consolidada, unha feira ademais dun nivel altísimo, con un gran prestixio. Traballo estos últimos años, estoy tratando de combinar los curtidos al cromo con los curtidos naturales. Es una feria que nos da mucho prestigio porque está muy bien montada. Y costó años el consolidarla, porque dentro de San Froilán es un montón de comercio que hay, pero ahora estamos contentos. En los últimos años se organiza muy bien y nos da la posibilidad, sobre todo los que estamos aquí, de exponer nuestro producto. Nesta edición son 25 artesáns os que amosan o seu oficio e mestría no uso de materias primas autóctonas. Canda os fieis a cita, incorpóranse novos creadores. Eu traballo todo en plata, traballada toda a man, principalmente a técnica da filigrana, que é a técnica compostelana por excelencia, e, bueno, darlle tamén un pouquiño un aire máis moderno, máis juvenil, traballando tamén o sapo, que é a peza tradicional, bueno, intentando darlle eso, unha visión contemporánea que se volva a poñer de moda. O que facemos é complementos en fieltro e en ganchillo cunha técnica japonesa que se denomina amigurumi. Calquera dos moenecos que te podedes ver aquí no están feitos con esa técnica, pero é a base de lá, de algodón, de fiado de lá de algodón e con ganchillo. Arte San Froilán estará aberta ata o remate das festas o día 12 de outubro en horario de mañá e tarde, na carpa habitual instalada tras a Casa do Concello. A entrada é de balde.